Bueno, é que un, cando ten que moderar non pode falar, entón, ás veces escoitan moitas cousas, lóxicamente, eu levo uns cantos anos na política, fun deputada, e, por tanto, tamén teño memoria, e cando escoito algunhas cousas, pois, é certo que alguna vez digo, bueno, gustaríame intervir, pero o meu papel se limita a moderar, a molestar o menos posible, a intervir o menos posible, porque iso significa que o debate transcurre con naturalidade e con normalidade. Entón, me teño que, como di vostede, morder a lingua.